Saudos. O pleno municipal do mes de maio no Concello de Ourense foi unha nova fantasía delirante, como non podía ser doutro xeito. Unha oportunidade para gozar dos malabarismos dialécticos do alcalde de Ourense. Un home que é capaz de dicir unha cousa e a contraria en cuestión de segundos. Nosotros lo que queríamos era a los mayos ganadores hacer un acto de una hoguera para ensalzarlo ese mayo. Y vosotros decías quemar los mayos, hombre, quemar al mayo ganador. Y resulta que al final, pues en general, la idea se rechazó, creo que mayoritariamente por casi toda la gente que se dedicaba a hacer los mayos. ¿Y sabéis lo que hicisteis? Los tirasteis al contenedor de la basura. Preferís que el mayo vaya al contenedor de la basura que hacer un acto de ensalzamiento quemándolo. Anda carallo, que prefiráis el contenedor de la basura, ¿eh? Nosotros propusimos la idea, no es nuestra, la de quemar los mayos, la idea no es nuestra. Es una idea ancestral que nosotros, según Amar, nos comentó algún historiador, en el momento que es Halloween, no, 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 aquí es Samaín. Pero Samaín no es un nombre gallego. Ah, no, no, pero me vale. Porque se supone que como los celtas lo hacían, y aquí en Lugo una vez un historiador dijo que había un acto así, según Amar, nos comentó algún historiador, de aquel tipo, pues ya me vale, me vale. Aquí es Samaín. No se puede decir Halloween porque decir Halloween es un sacrilegio. Xa ven, a opinión dos historiadores só ten validez cando lle dá a razón o alcalde, porque seguro que ese historiador do que fala existe, por suposto. Xa saben que aquí nunca contrariamos a aquel que non debe ser nomeado. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Comezamos. Neste pleno asistimos ao debate da xa tradicional moción do Bloque Nacionalista Galego cando chega o mes das letras relativa ao cumprimento da Ordenanza de Normalización Lingüística do Concello de Ourense e á divulgación, promoción e uso do galego na sociedade. O alcalde, co seu respecto habitual, traduciu o título da moción ao castelán, pero non o fixo por vacilar nin nada parecido. Xa sabemos que o alcalde é un exemplo de respeto e saber estar. Quedan dos mociones y esta moción que viene a continuación es del Bloque Nacionalista Gallego y es relativa, es la moción 7.9 y es relativa al cumplimiento de la Ordenanza de Normalización Lingüística do Concello de Ourense y a su divulgación, promoción y uso del gallego en la sociedad. La dije en castellano, está en concreto, ¿eh? Aunque está escrita en gallego, la traduje al castellano directamente. Falamos desta moción porque no seu debate puidemos gozar dunha nova intervención do flamante deputado de Democracia Ourensana no Parlamento de Galicia. Eu podo aplaudir a mí mesmo. Non é o normal. O rei da diletancia deu mostras da súa erudición habitual. Ou algo. Ourense existe en castellano, castelán, e Ourense en galego, e Ourense como topónimo oficial. Son tres cousas totalmente diferentes. O topónimo oficial non é o fruto dun fenómeno lingüístico nin filolóxico. O topónimo oficial é o fruto dunha decisión do poder de turno e pertenece á categoría das xergas artificiosas ou artificiais, como son os nombres científicos das plantas, os nombres científicos da química. Eu cando vou a unha tienda non digo deme un quilo de cloruro de sodio, digo deme un quilo de sal. Pero nun contexto científico teño que dicir cloruro de sodio. Se falo dun papo rubio, teño que dicir Erithacus rubecula, e se falo en castelán teño que dicir petirrojo, etc. O término toponímico oficial é solamente para utilizar na comunicación coa administración. E sábeno ben, os do Bloque sábeno ben, e despois vou dicir por qué. O topónimo desta cidade é Ourense, o topónimo coa que o ciudadano se comunica coa administración e as administracións entre elas. Porque é o topónimo galego e colleuse como topónimo oficial o nome en galego, non o nome en castellano, pero o nome en castellano sigue sendo o nome en castellano. Ourense non é o topónimo oficial, pero é o nome en castellano, son cousas distintas, eh? As linguas fannas os povos, non os gobernos, os povos, o sea, o colectivo sincrónico e diacrónico dos falantes desa lingua. Sincrónico e diacrónico quer dicir que a lingua fixoa os nosos antergos, modulándoa co uso cotidiano, evoluindo como según as reglas da lingüística, da fonética, etc., etc., fixeron aos nosos antergos e facémola nós. E modifícase cada día. Esto é a cousa máis demócrata que existe a lingua. A Real Academia Galega non se mete co galego. En galego digan Ourense ou digan como ustedes decidan, eh? Discutan no seno do propio galego como lle queren chamar. Chamanlle galego é cousa de ustedes, pero en castelán é Ourense. Non é o topónimo oficial, non é o topónimo que temos que escribir nos papeles, que a xerga oficial é estrictamente escrita. Vostedes saben que a xerga administrativa é sordomuda, o sea, non fala nin oi, é todo escrito. Bueno, ahora é formato electrónico. Entonces, por certo, fagan así un xogo no traductor de Google. O traductor de Google, poñan español galego e poñan en galego Ourense, a ver como lle traduce o castelán. Bueno, quero decir con isto que todas as linguas precisan de respeto. E o castelán tamén. Deixen os casteláns que falen castelán. A vostedes moléstalle Ourense porque lle sona castelán. Por poñer un exemplo, hai unha cidade española que é en castelán Badajoz, que en galego se di Badaxoz. Normal, porque o fonema da J castelá non existe en galego. Entonces en galego decimos Badaxoz, que ni siquiera teríamos por qué adaptar o exónimo Badajoz. Podríamos haber escollido entre todos os galegos outro nome. O que fale castelán, e non se metan co castelán, porque todas as linguas merecen respeto e o castelán tamén. Como se chama London en inglés, como se chama Lisboa en portugués, Lisbón en alemán, perdón, Lisbón en inglés, Lisabón en alemán, München en alemán, Múnich en español, Múnich en galego. Gracias. Que máis dá? Gracias. Bueno, eu creo que quedache xa ben así, o sea que por hoxe xa chegou. Si tuviera un botón de aplaudir, le daría, pero es que no hay botón de aplaudir. A concelleira nacionalista Erea Blanco converteuse na voceira do shock compartido por todas as persoas que asistimos a isto. Erea, por favor, cuando quieras. Ahora mismo estou moi impactada con todo o que acaba de acontecer aquí, eh? Recoñezo que estou catatónica. A ver, bueno, alucinante. A ver, vamos a repasar desde o comezo. Os acordos da moción poñen instar a Corporación Municipal do Concello de Ourense e non sei que. Eu non lle estou dicindo a ninguén como ten que falar en español, en galego, en ningunha lingua. En plan, a imposición, non sei onde a sacaron, tampouco sei onde estuven eu insultando xente que fala en español dicindo Ourense, nunca o fixen. O que estou dicindo é que neste concello hai que respectar o topónimo oficial, e o topónimo oficial non ven polo criterio do Translate de Google, eh? Ven por un criterio filolóxico. E é Ourense porque estamos na Galiza e o topónimo oficial é en galego. Punto e final. E non hai debate ningún. Non hai Orenses, ni Badajoces, nin nada. Hai Ourense. E non son eu a que chegaba todos os días de poñer o e o U en mayúscula, en plan, "Oh, nunca nadie fue tan ourensano como yo". No, esos son vostedes, entón, cuidado. Estamos falando do topónimo da cidade, estamos falando de que hai un montón de xente nesta cidade que non pode comunicarse en galego. Como me comunico neste país en galego? Porque si desde o BNG digo: "Quero falar en galego, quero que haxa dereitos lingüísticos, quero que exista unha ordenanza que funcione", me están dicindo: "No, é la imposición ao galego, é que non sei que, non sei cuánto". Explíquenme, como podemos facer que se cumpla unha lei que xa existe? Explíquenmo, de verdade, quero que mo expliquen. Seguimos. Este pleno foi tamén a estrea de Rafael Martínez Cachafeiro como voceiro do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, unha estrea agardada con gran expectación, como se fose unha peli de Marvel. A defensa do flamante voceiro do grupo de goberno dunha moción na que reclamaba que a Xunta e o goberno do Estado pagasen os servizos sociais podería ser interpretada como un intento de botar balóns fora ante a sistemática aniquilación dos servizos sociais no Concello de Ourense. O feito de que na defensa da moción non falase de servizos sociais parece incidir nesta tola idea. Esta es una moción que, como dice su encabezamiento, es un resumen de los aspectos más significativos de la moción presentada en la Diputación de Ourense por el Bloque Nacionalista Gallego. Voy a utilizar por primera vez las palabras de Bernardo, del Bloque Nacionalista Gallego en la Diputación. El Estado y las comunidades autónomas, en el ejercicio de sus respectivas competencias, podrán delegar en los municipios el ejercicio de sus competencias. Y entre las competencias de la Xunta de Galicia, la Prestación de servicios sociales, promoción de la igualdad de oportunidades y la prevención de la violencia contra la mujer. Lo que tiene hecho hasta ahora, muy inteligentemente para los intereses de la Xunta de Galicia, es sacar una serie de subvenciones que lo que hacen es, no nos dicen que queremos las competencias, sacan las subvenciones y nosotros nos apuntamos, porque efectivamente, como dice el señor presidente de la Diputación, alguien tiene que dar ese servicio de mínimos a los vecinos. Pero una cosa es esto y otra es la cesión de las competencias. Y dice en el punto 6: la delegación habrá de ir acompañada en todo caso de la correspondiente financiación, para lo cual será necesaria la existencia de dotación presupuestaria adecuada y suficiente en los presupuestos de la administración delegante para cada ejercicio económico, siendo nula sin dicha dotación. La administración no está dando el dinero suficiente. Y voy a seguir leyendo, porque como sé, Noelia, que no me estás haciendo ni caso o te importa un bledo lo que diga. Non é que me importe un bledo, é que non dixo nada con xeito e así resulta moi difícil seguilo. Que al final siempre pagamos nosotros. Es una verdadera animalada. Muchas gracias, Rafael. Es increíble que el nivel para ser concejal sea este, que se supone que tiene que estar lo mejor de, obviamente, de una ciudad de 110.000 habitantes. A brillante xogada política do voceiro de DO, que asegurou que a moción era unha copia da presentada polo Bloque Nacionalista Galego na Deputación de Ourense, viuse un pouco deslucida pola realidade, xa que esta suposta copia non era tal, pois obviaba un pequeno detalle. Os detalles, que importantes son. A moción original referíase a concellos de menos de 20.000 habitantes, que na provincia de Ourense son todos agás a capital, porque os concellos de máis de 20.000 habitantes teñen competencias en servizos sociais. Un pequeno detalle que, polo que sexa, pasábase por alto na moción. Un pequeno erro sen importancia, ou un novo exemplo de manipulación, ou, o que é o mesmo, unha nova mostra da acción política habitual no grupo de goberno. Ou vaian vostedes a ver, nos é que xa non damos para máis. Parece unha moción simpática incluso, pero non o é, ten bastante miga e bastante mala uva, non? E nos municipios con poboación superior a 20.000 habitantes, ademais, terán que ter protección civil e, a maiores, evaluación e información de situacións de necesidade social e atención inmediata a persoas en situación de risco de exclusión social. Hai competencias para os concellos de máis de 20.000 habitantes que son propias e non delegadas dos concellos, non? Porque está na propia lei. Por que non fixeche referencia concretamente a este artigo 26? Non interesaba, porque aquí é onde entra a parte de deturpación da nosa moción. A voceira socialista Natalia González Benéitez aproveitou a súa primeira quenda de palabra para realizar unha simulación da elaboración desta moción. De voceira a voceiro, señor Cachafeiro. O ventrílocuo Pérez Jácome cambiou de boneco. Se antes era Armando Rockefeller, ahora é Macario Reporter. Pero bueno, para o caso é o mesmo. Gustaríame facer unha simulación de como se xestou esta moción, porque eu creo que hai que tomala de quen ven. E sería algo así como unha conversa entre o señor Cachafeiro e o alcalde de Ourense sobre unha moción que fai pouco tempo presentou o Bloque Nacionalista Galego na Diputación. "Mira, Gonzalo, tú no estabas. Los del BNG pedían algo de servicios sociales." Pásome ao castelán porque é máis realista. "Votaron todos a favor, los socialistas y los soviéticos. Qué demagogos. ¿Pero de qué te iba?" "No tengo ni idea, pero bueno, eran servicios sociales. ¿Qué te parece si la versiono y así intentamos que nos los paguen la Xunta y el Estado, los servicios sociales del Concello? Tenemos que tener un argumento para cargárnoslo y así igual se lo cree alguien. Pero no solo el servicio de ayuda a domicilio lo que piden más dinero. Da igual, seguro que la gente traga. Pues venga, dale, ¿qué más da? No es de municipios de menos de 20.000 habitantes. Da igual, ¿quién se va a dar cuenta de eso?" Bueno, sería algo así, eh? Non digo que fora. Nos espiaste. A pel de pita. Que execución, que realismo. Lo medible no es opinable. O impacto deste momento sacou, nas súas propias palabras, a Rafa Reporter das súas casillas. Como tengo muy poco tiempo, voy muy rápido. Natalia, tan orgullosa estabais de que hicisteis vosotros el servicio de ayuda en el hogar en el 2008. Estáis súper orgullosos. Bueno, estáis muy orgullosos de quién fue la empresa que ganó. Una UTE que estaba formada por el cónsul honorario de Costa de Marfil, era Alberto López, que está en busca y captura. Debe estar por Venezuela, la Interpol lo anda buscando, que se largó con casi cerca de medio millón de euros. Estaba también metido José Troncoso, no sé si sabéis que José Troncoso fue exdelegado de la Xunta de Galicia del PP, ahora creo que está en Vox. También estaba algún familiar de periodistas, que me hizo mucha gracia porque nos llegó a llamar un periodista así de alto nivel que nos dijo: "Oye, dejad eso, que ahí no importa nada". Ah, pues no, no lo dejamos. Y también estaba metida Marga Martín, que por lo visto ella no se enteró de nada. No se enteró de lo que pasaba en el servicio de ayuda a domicilio, ella no se enteró de nada. ¿Qué pasa? Nosotros llegamos y en 2 semanas nos enteramos de todo. Espera, Natalia, que voy por ti. Mira, te voy a decir una cosa que me gustó mucho leyendo los periódicos. Y dice: "El correo electrónico da un nuevo indicio a los vínculos muy cercanos entre el Concello de Ourense y la empresa que gerenciaba el economista y cónsul honorario de Costa de Marfil, Alberto López. Por email, el 4 de diciembre del 2008, la secretaria particular y sobrina política del exregidor Natalia González, secretaria particular y sobrina política del exregidor Natalia González", y dice que "sumó facturas de hasta 848 euros en el teléfono móvil del Concello". No había tarifa plana. Te has gastado 848 euros llamando por teléfono. Eso era un sueldo en el 2008. ¿Sabes cuánta gente podría comer con lo que tú te gastabas en el teléfono? Y ahora viene lo bueno. Anticipó a la empresa que había ganado una segunda concesión antes de que se reuniera para valorar las distintas ofertas la mesa de contratación presidida por el ya actual alcalde, que era tu padre. Entonces, vosotros, que habéis hecho una de las cosas más vergonzantes que ha habido en este concello, nos venéis a dar lecciones y vosotros a mí me vais a volver loco, porque en la Diputación decís unas cosas y aquí decís otras. Me fastidia no tener tiempo para poder decir todo el material que traía. Venía con buenas intenciones, porque en el fondo lo que tenemos que hacer es ayudar a todos los concellos, en el que está también Orense, de que realmente nos están saqueando. Los concellos lo están pasando fatal, porque ellos tienen que dar los servicios sociales cuando no es su competencia. Y la Xunta de Galicia y el Gobierno central no está apoyando con el dinero que realmente tienen que poner. Y si queréis sacar el pasado, tened cuidado, porque la información que tenemos de todos vosotros es la leche. La verdad, Natalia, me sacaste de mis casillas. Llegas aquí y me insultas y me llamas. Esta moción la traje yo precisamente. No me llames muñeco, no insultes. Luego no me vengáis con que sois unas personas educadas. No lo sois. Ah, me sacaron de mis casillas. Perdón a todos los televidentes y a todos los que estáis aquí presentes. Perdón. En 40 segundos. Chama a atención un pequeno detalle deste paripé, perdón, desta sincera reacción. Cachafeiro tiña preparados os recortes de prensa que sacou para atacar a Natalia González, o que podería indicar, chámennos tiquismiquis, que esta resposta estaba preparada, dixese o que dixese a socialista. Tamén é ben simpático que a prensa subvencionada e sen credibilidade recupere máxicamente esta credibilidade perdida cando critica a alguén que non pertence ao goberno municipal. Se a crítica vai dirixida á xestión do alcalde e os seus acólitos, estes medios volven perder inmediatamente a súa credibilidade. A política é unha cousa ben bonita. A liberdade de expresión non significa liberdade de difamación. Eu o que lle pido é educación e respeto. E tamén que teña un pouco de sentido no humor na vida. Detrás da política hai persoas. E eu teño consideración moita con vostede. Pero non faga que deixe de tela, porque eu son unha persoa íntegra, decente, honesta e valente. E non se me caen os anillos e teño que tomar decisións contundentes. Ou retira agora mesmo e pide disculpas polo que dixo, ou senón tomarei as medidas oportunas. Mire, vostedes son expertos en bulos, en difamacións, en mentiras. E xa está ben, basta xa. Eso cando lle interesa, cando non di que La Región, ou es La Voz de Galicia, ou outro medio é todo mentira, non? Non, isto non vai así. Pídolle que repense e, sobre todo, que se tome as cousas doutra maneira, que estamos nun salón de plenos. Imos votar en contra a súa moción se non a retiran e non vamos a dar ningún paso atrás na defensa dos servizos sociais nin tampouco na defensa da política de verdade. A todo isto, o alcalde non podía quedar calado e regalounos unha simpática intervención na que aproveitou para continuar esparexendo lixo, para intentar remarcar unha suposta hipocrisía da oposición ao votar cousas diferentes en Concello e Deputación, aínda que xa quedara claro que a moción non era a mesma, pero como el ten a última palabra, ata pode colar. Ademais, continuou facéndose a vítima e demandando cartos para servizos sociais, aínda que, como remarcou Noelia Pérez, concelleira do Partido Popular, o Concello de Ourense terá que devolver unha importante suma pagada pola Xunta para servizos sociais por non tela gastado, porque pedir cartos para servizos sociais cando non se gastan os cartos para servizos sociais dispoñibles é unha cousa que ten moito sentido. El tema de por qué traemos esta moción aquí. Natalia, yo no tengo culpa que salieras una evaluación del juez en la que se reconocía que ingresabas dinero. No, sí, pero las grabaciones estaban trucadas. Pero las grabaciones estaban trucadas, no. Bueno, vamos a seguir con el tema. El motivo por el que se trae esta moción aquí es para dejar en evidencia a todos vosotros de que votáis una cosa en la Diputación y una cosa distinta aquí. Ese corta e pega intencionado que facedes omite unha parte importante dos razonamentos que facemos ao respecto de cales son as competencias desos concellos pequenos, que son para os que teñen que ter unha serie de competencias que non lle corresponden e que deberían ser da Xunta de Galicia ou do Estado, e as que lle corresponden aos concellos de máis de 20.000 habitantes. O que pretende o Grupo Democracia Ourensana, o Grupo de Goberno, o Concello de Ourense, é botar balóns fora. E quere botar balóns fora ao respecto do desmantelamento que está facendo dos servicios sociais. Todo el tema este de aquí de pedir dinero, a ver, el Ayuntamiento de Ourense es un ayuntamiento pobre porque es una administración pobre. ¿Por qué? Porque las administraciones locales son las administraciones pobres. Entonces, cuando ustedes dicen que hay que petar en la puerta de la Xunta de Galicia y del Estado español para conseguir dinero, ¿cómo pueden criticar que ahora le digamos a la Xunta: "Oiga, los servicios sociales págalos usted"? Ojalá pagara los servicios sociales, las fiestas, las carreteras y todo. A Xunta de Galicia, a través do Plan Concertado, o ano pasado financioulle a este Concello unha pedagoga, 17 traballadores sociais e seis educadores. E que pasou, señor alcalde? Vamos a decirlo aos cidadáns o que pasou. Pois que non se contratou nin as educadoras sociais nin a pedagoga. E o Concello de Ourense ten que devolver os cartos mentras deixa aos cidadáns de Ourense sen atender. Nuestra obligación es demandar. Entonces, es absolutamente normal decir a la Xunta de Galicia: "Oiga, los servicios sociales págalos ustedes, libérenos de eso". Axuda a domicilio de dependencia. A Xunta ingresoulle máis de 2 millóns de euros, pero tamén quedaron dependentes de Ourense sen atender, non se gastaron os cartos todos e temos que devolver unha parte dos cartos. Financialle a axuda a domicilio básica, financialle a traballadora social e os cinco conserxes do fogar do transeúnte, un edificio municipal, un servicio municipal. E non sigo por falta de tempo. Pero no solo de eso, de muchas más cosas. En este caso de los servicios sociales, ¿por qué? Porque es la obligación. En este caso es la obligación. Porque la Xunta de Galicia no tiene obligación de pagarnos las fiestas, pero los servicios sociales sí que tienen la obligación de pagárnoslas. Vou falar do Fondo de Cooperación Local, que é incondicionado, que o pode gastar vostede no que queira, exactamente no que lle dé a gana. A Xunta deulle máis de 2,5 millóns de euros. Eu pregúntolle, onde os gastaron? En fin, Ourense. Foi todo. Seguiremos informando.